Es moi grande. O que fixeches con esa muller éncheme de orgullo. Alguén lle tiña que parar os pés, papá. Pero é increíble que fueras ti. Escoitábate e oía cada unha das cousas que a min me había gustar terlle dito toda a vida. É normal que ti te cortes máis. Xa sabes que a min o dos protocolos... A min non me calan os protocolos. A min o que me cala é o medo a Rosa. E non son ningún cobarde. Pero tenme tan pillado cos nosos amaños que non quería espertar a súa ira. Pois por iso me lancei eu, papá. Eu non lle debo ningún tipo de obediencia. Nin Santiago, nin Miguel, nin eu, tres mangallóns amedrentados e ven aí o meu fillo, eh? Enoquea a Rosa Muñoz. Sí, señor. Estaba tan crispado que levaría por diante dúas como ela. Pois admírote, Víctor. E avergónzome de non ter esa forza que me faltou sempre con Rosa. Papá, eu non son máis valente que a ti. Simplemente non teño nada que perder con ela. E iso dame valor. Eu sí que teño que perder moito. Pero o máis doloroso sería perderte a ti. Iso non vai pasar. Tranquilo, papá, sairemos desta. Seguro que sí. Ven aquí.